Sentímonos especialmente orgullosos cando os veciños ou visitantes dignos que moaña esta vila. Nos últimos anos levamos a cabo a posta en funcionamento do servicio de limpieza diaria e melloramos sustancialmente o servicio de recollida do lixo e levamos a cabo outro tipo de actuacións complementarias como o mantenimento das zonas verdes, os parques infantís, o seu adecentamento, e contribuímos tamén a recuperar unha parte importante do litoral que estaba nos últimos anos fondamente degradado. Limpamos os cauces e acondicionamos diversos sendeiros ao longo de todo o litoral e ao longo dos diferentes cauces fluviales que fixeron posible pôr en valor os atributos medioambientais da vila. Levaremos a cabo o proxecto de regeneración da ensenada de Meira. Conexionaremos o paseo da Seara co paseo da Xunqueira. Na zona de Domaio levarase a cabo a segunda fase do paseo marítimo, a pesar dos compromisos que outras tiveron co proxecto e que non foron capaces a levar a cabo. O BNG avanzará aínda máis na posta en valor dos seus areais. O areal Bandeira Azul do Con será complementado co areal da Xunqueira e co areal da Bota.